negativo. O Pacto de Toledo nos di que cada 5 anos hai que revisar as pensións, e hai que revisalas para reformalas, para que o sistema siga en vigor, para eliminar injusticias no caso de casas, etc. Hai que revisalas. Se revisaron, o Pacto de Toledo se firma no 96, se revisa no 2001, se revisa no 2006 e toca a revisión. Entonces, nesa revisión nos metemos e empezo o diálogo social. Que pasaría se non tuvésemos o diálogo social? Pois que a idea do goberno en principio era actuar solo sobre os gastos. Desde os agentes sociais, desde os sindicatos, decimos que non, que hai que actuar sobre ingresos, gastos e comportamentos. Non nos podemos olvidar que esta reforma é unha reforma que vai encamiñada a que o sistema de pensión siga adiante, co cual, efectivamente, é unha reforma que quere ter máis carta no sistema de pensións, non? Se logra actuar sobre os ingresos, porque, en principio, xa no 2006 se falaba de que había dos regímenes especiales, que son os de empleados de fogar e os agrarios, por conta allea, que se tiñan que integrar no régimen xeral, pero esas conversacións estaban totalmente paralizadas, non se estaba chegando a nada. Con este acordo se logrou xa polo de pronto que haxe outro proxecto para integrar o régimen agrario especial agrario por conta allea no régimen especial, e se está traballando sobre o de empleados de fogar, que tampouco non tardará moito en integrar. Cada vez hai máis pensións, cada vez se cobran máis pensións, cada vez son máis altas e cada vez son máis largas. Ahora está ben o sistema, pero sabemos que a finales de 2030, principios do 40, teríamos problemas serios. As pensións, se calcula que a finales da década de 2030 as pensións que se teñan que pagar sean sobre 15 millóns, doble das que están pagando hoxe. Que teñan unha duración media de 20 anos e que ademais sean máis altas. Porque pese a que antes se dixo por aquí que as pensións iban a peor e que tal, depois veremos que iso non é certo. As pensións, a experiencia nos di que non só non están empeorando, senón que están mellorando. Con este acordo conseguimos, en principio, blindar o sistema por lo menos hasta 2040. E despois, evitar ese rum-rum que aparece periódicamente, que tamén falamos por aquí, do plan de pensións privados. De vez en cando hai uns intereses privados, uns intereses particulares, intereses financieros, que nos intentan convencer de que necesitamos facer plans de pensións privados. Conseguimos manter como en 15 anos o tempo exixido. A idea do goberno era subirlo a 17. O sea, que tuvera eu que cotizar 17 anos como mínimo para cobrar unha pensión. Conseguimos manter os 15. Isto é moi importante porque isto afecta sobre todo as carreiras que teñen unha cotización corta. E en concreto ao colectivo de mulleres, o sector mulleres, é que afecta moito porque é un dos sectores que máis corta ten as carreiras, que se incorporan máis tarde. Por outra parte, hai outro tema que tamén se trata, que tamén estaba así medio no limbo, que é a separación de fontes. Nos levamos tempo insistindo en que as fontes hai que separala, o sea, que o régimen, o sistema de pensións ten que pagar, digamos, por aquilo que se cotiza. O sea, non pode pagar cousas que non entren dentro da cotización. E con isto nos referimos, sobre todo, en este momento se consiguen pensións non contributivas e complementos a mínimos. Cando unha persona cotiza e non cotiza suficiente para ter unha pensión mínima, se le complementa con unos complementos que realmente esos cartos non entraron no sistema público de pensións. Por eso pensamos que había que sacar los ciados, que ahora se meten unhas medidas para impedilos, como son, por parte de determinados colectivos, como son autónomos, a planificación de pensións. Neste acordo se meten unhas medidas que evitan esa planificación de pensións. E iso hai que insistir moito. Si se aumenta o tempo de cotización, pero non se aumentan os anos de xubilación. Se aumenta para unha xente e para outra non.